O quinteto dos galegos, con Xanzópulos, Corbacho, Púmprala, Muscala, Mineras. O primeiro balón a aire, acaba tocando Doblas. E é para algún aro, deixou Ramsdale e está manexando Raulsinho Neto. Sai Robinson, primeira bola para Robinson. Ofrece o bloqueo Doblas. Aí está Robinson na continuación para Doblas. Indica o colexiado que acabou tocando esa bola en Púmprala, que moverá Guipúzcoa Basket. Oitava xornada en xogo, a Televisión de Galicia, segunda canle en directo. Move Raulsinho Neto, o base brasileiro, xogador nado no mismo ano que Rafa Luz. Son os dous compañeros na selección brasileira. Aí está Raulsinho. No cambio queda con Púmprala. Robinson meteu a man abaixo, recupera a bola Mineras. Cruzando campo, Xanzópulos. Presionado por Raulsinho Neto. Balón para Corbacho, Xanzópulos, a penetración, aí non puido. Topou con Ramsdale, acabou perdendo a bola. Raulsinho Neto, encara Mineras. O cambio de dirección, canastra de Raulsinho Neto. Esa xogada que intentou Xanzópulos, vimos la semana pasada con Rafa Luz de Corbacho. Un par de veces, sí, señor. Sale o tirador, fai porta atrás e vai moi ben agora. Neste caso non saliu porque lle roubaron o balón, pero unha xogada moi ben aplicada no transcurso no devenir do partido. Balón de Púmprala para Xanzópulos. Xanzópulos, Corbacho, perseguido por Robinson. Pide dentro, ahí está Muscala. Muscala afronta Doblas, balón para Mineras. Lanzamento de 4 metros, non entra, rebote para Púmprala. Púmprala, tratando de cargar aí Púmprala con Winchester, canastra de Púmprala. Anotou Pavel Púmprala. É importante, ademais, que Río Natura buscar o rebote ofensivo, porque están fronte a un equipo que é o segundo peor no rebote defensivo e poden ter posibilidades. Balón para Robinson. No cambio con Xanzópulos. Recibe Winchester. Raulsinho quedou con Mineras. Balón para Raulsinho Neto. Aí está Doblas. Doblas, o lanzamento de Doblas, busca a táboa, convirte. Anotou Doblas aí ante Muscala. 4-2 Guipúzcoa Basket. Aí ten que estar a defensa un poquinho máis atenta, unha pequena axuda, non? Porque teña problemas, saia o balón fora e a partir de aí tamén traballar a defensa exterior dos xogadores de Guipúzcoa. Deixou Muscala para Xanzópulos. Por aí ven Corbacho, lanzamento de 3 de Corbacho, non demasiado forte, rebote para Ramsdale e hai falta persoal. Primeira de Xanzópulos. Meteu a man abaixo Xanzópulos. Primeira falta do base grego. E aí está Ramsdale, xogador nacionalizado por Madagascar. Os seus avós viviron 5 ou 6 anos. Había unha praza de nacionalizado libre ali en Madagascar. Naquela estaba de adestrador, bueno, pues un español, Ángel Manzano, que o coñecía a Ramsdale e dixolle, bueno, xa que os teus avós viviron aquí, os teus pais pasaron unha temporada, non te apetecería? E el dixo, veña, va, pois vou. E así foi a historia. E acabou chegando para Madagascar. E outro en Georgia, e outro... parece unha coña mañanera. O balón xa en ataque para Xanzópulos. Xanzópulos coa esquerda, falta persoal, haberá tiros para Río Natura. Falta persoal, creo que de Raulsinho, primeira. Non, ben lido a continuación, transición rápida e ben rematado, non? Unha bandeixa, ainda que lle fixeron falta, pero a verdade é que era a única posibilidade que tiña porque os exteriores que viñan correndo con él estaban defendidos. Desprazou Raulsinho a Xanzópulos, tiros libres. Por ex base de Panathinaikos. Primeiro dentro Xanzópulos. É importante, ademais, que entre en xogo este xogador, porque Frontel ten vai ter xogadores que están moi ben, tanto Raulsinho como Javi Salgado, xogadores que aportan no seu equipo bastante. Mira ese balón, acabou no tocando Muscala, barreu Xanzópulos, tripla de Corbacho, non, ese rebote para Robinson. 63% desde a liña de persoal esta campaña Xanzópulos. Xogador que ven de Panathinaikos de non xogar moito. Hai que ir dándolle minutos para que vaya recuperando a tranquilidade e a confianza. O lanzamento de Robinson, non. Barrio rebote Raulsinho. Marca puño e dous Sito Alonso. Raulsinho para Robinson. Con el Púmprala. Vai a atacar Robinson. Aclarado para Robinson. Con problemas. Winchester. Con el Corbacho. Lanzamento queda curto. Non. Rebote para Muscala. Ben, e moi importante asegurar rebote, non dar segundas opcións, asegurar o rebote defensivo. De momento cada canastra custa un mundo. Falta persoal de Doblas a Muscala. Primeira falta persoal de Doblas. E aí van ter ventaxa. Moi ben xugado entre pivots, poste alto, poste baixo. Ben gañada a posición de Muscala. Un xogador grande que move moi ben os pés e tira cas dúas mans. Aí vai ter moitos problemas Doblas ca defensa de Guipúzcoa co ataque de Oro. Balón para Xanzópulos.
O reverso de Xanzopoulos, trata de penetrar, saca para Corbacho, a tripla que boa, a tripla que entra. Anota agora sí Corbacho, primeira tripla do Canoneiro. Aí está. Moi ben. Moi ben Señor, xogado. afilando o fusil. Fan un movimento dun doble bloqueo para a salida do tirador, propiciou que Xanzopoulos penetrara, fecha a defensa, axuda do lado contrario e dobra o xogador que queda liberado neste caso, o Corbacho. Mineral flotou a Ramsdell, deixoulle espazo e eso Ramsdell castígao. É importante que estea atento porque é un xogador que xoga moi aberto, tira ben e xoga sempre esas posibilidades de ventaxas de penetración e doblar o tiro. Balón de novo para Corbacho, a tripla de Corbacho, non, rebote para Doblas. Eu supoño que se fartarían Moncho e os seus axudantes de dicirlle a Mineraz que non flote a Ramsdell, que si algo ten unha man espectacular. Winchester, o lanzamento non, balón de rebote de novo para Winchester. Saca bola Winchester, perseguido por Corbacho. Nunca mellor dito eso de perseguido. O lanzamento de Robinson e hai falta de Pumprala. Unha mágoa porque está a defender moi ben este xogador que a mí gustame moito. Ata o momento non lle deu moitas posibilidades de poder anotar. Tiros libres para Robinson, 33 anos, todo un trotamundos, un currante do baloncesto. Un xogador que apenas pasou un ano pola universidade e logo enganchou aí un periplo que o levou desde a segunda división portuguesa á primeira, estivo nos belenenses, logo marchou a Corea, estivo na LEB, bueno, en sitios, bueno, como pois Melilla, así agora que faga memoria, estivera en Gandía tamén, logo pasou por Valladolid, marchar a Argentina, Gimnasia Italo, acabar en Valencia e agora en Guipúzcoa. Por eso que é un currante do básquet, ¿no? Un tipo que sabe, bueno, que costa gañarse cada euro nesto. Balón para Mineraz. Xanzopoulos para o corte de Pumprala. Vale a canastra de Pumprala. Primeira falta persoal, Anthony Winchester. Moi ben xogado, moi ben lido. Ve que o seu defensor é un pouco máis pequeno, corta, sorprendendo polo mismo lado, dando en movimento. A verdade é que moi ben rematada a faena de Pumprala, que está a xogar un partido tanto defensivo como ofensivo por a boa lectura desta acción. No adicional, Pavel Pumprala para poñer por diante a Río Natura Monbus. O lanzamento de Pumprala acaba dentro, 5 puntos para Pumprala, 2-9 que leva o conxunto galego. Presiona tras tiro libre. Tímida presión de Río Natura. Raulsinho Neto. O bloqueo de Doblas. Piden a continuación Doblas. Ramsdell. Winchester. Raulsinho. 8 segundos de posesión. Raulsinho que penetra. O lanzamento ante Muscala. Pelota que non entra en rebote. Poderoso Mineraz. Xanzopoulos. O corpo de Raulsinho. Pide axuda de Muscala. Balón para Corbacho. Na continuación do movimento de Muscala. Canastra de Muscala. Piden pasos de Muscala os xogadores de Guipúzcoa. Eu sigo pensando que se Río Natura xoga listo pode ter moitísimas posibilidades, como neste caso, buscando sempre a Muscala vai xerar moitas ventaxas tanto interior como nos xogadores exteriores, porque van ter que axudar do lado contrario, co cal quedan liberados os tiradores. Asistencia de Doblas, bonita canastra de Anthony Winchester. Xa o dicía Moncho Fernández na previa, atención, eles xogan pouco por dentro e moitas das veces que meten balón dentro é para facilitar o traballo dos de fora. Pumprala, Mineraz, con el Ramsdell. O bloqueo de Xanzopoulos, trata de liberar a Muscala. Corbacho, Pumprala, reverso ante Winchester, lanzamento comprometido, no rebote tocou Doblas, capturou Ramsdell. Raulsinho Neto, 4 minutos para esgotar o primeiro cuarto. Un arriba Río Natura Monbus. Oitava xornada en xogo. Winchester. Doblas. Aí está o duelo de novo con Muscala. Atención ao corte de Raulsinho. Doblas aguanta Muscala o lanzamento. Con forza aí Muscala. Botando o que hai que botarlle. Non, hai que estar atentos porque vin outra vez un corte sorpresivo de Raulsinho. Teñen que estar moi atentos estos cortes sorpresivos do lado contrario, os pases dos pivos de Guipúzcoa. Forzou demasiado agora Pumprala. Perdeu nese envío cara a Mineraz. E hai trocos en Río Natura Monbus, sentáronse Xanzopoulos e Mineraz. E vemos de novo esa última acción con Ramsdell. Protestaba Pumprala, non sei se era
cara a un posible agarrón de Ramsdale, que si non se entendeu con Mineras, non sei, non quedou era, nada claro. non era un bo pase, o pase era postear por arriba, un poste alto, e desde aí posibilidades de pasar ao poste baixo. Ramsdale, segunda de Pumprala. Ollo que hai problemas. Se unha mágoa porque lle postea, ve que é un xogador forte defensivo por o exterior, pero por interior Robinson pode ter algunha posibilidade e trata de xogar moi ben, que xoga ben de costas, move moi ben os pés e forza a segunda falta de Pumprala. Un 95 Robinson, un 98 Pumprala. Pasa que se move moi ben, está acostumado a xogar nestas ligas que xogan tan extrañas, xogan moitas veces de interiores, está a xogar de costas e move moi ben os pés e sabe atacar as defensas rivais. Sí, de ligas extrañas sabe bastante. Anota Robinson, 18 puntos de media esta temporada, segundo máximo anotador da competición. E aí aplaudía Javi Salgado, entrou en cancha Cortaberría. Posibilidades ahora que cambien a defensa, porque Robinson estaba a defender a Corbacho, seguramente Cortaberría ahora estará con Corbacho e Robinson quedará un poquinho máis liberado. Anotou Robinson os dous lanzamentos, entra Diguar, séntase con dúas faltas Pavel Pumprala. O quinteto de Ría Natura Bambús agora con Rafa Luz, con Corbacho, Diguar, Muscala e Delas. Si, agora os emparellamentos parecen un pouco máis normais, non? Robinson con Diguar e Corbacho con Cortaberría. Balón para Delas, mete para Muscala. A reviravolta Muscala, balón que non entra, rebotea Robinson. Balón de Robinson para Cortaberría, pide dentro Doblas, emparellado con Muscala. Ollo, defensa das axudas. Aí ven o corte de Cortaberría, balón para Cortaberría. Bueno, vaya taponazo de Corbacho. Agora sí ven en defensa Corbacho, atento para poñer a chapa. Rafa Luz. Moi ben. Delas, busca de novo a Muscala. Diguar, Rafa. Ollo, quedan 10 segundos, Muscala, balón para Delas. O lanzamento de Delas ante Ramsdale. Bueno, a sorte que tamén vale. Eso suma 2 na conta de Delas. A verdade que sí, que era, bueno, era o derradeiro, non tiñan xa, esgotaba o tempo, pero a pedrada tivo a sorte de que tuvo unha parte de atrás de entroar o taboleiro e quedou morta a pelota, sí. O amán de Delas diante, quedaban 5 segundos de posesión. Primeiro tempo morto na cancha. De momento, a cousa en ataque está complicada para os dous equipos. E aí está Moncho. And you, in the help side, dynamics, fellas. Don't stay too close to them. You understand me? They pass inside, they do that screen. It's one layup of Winchester and now Cortaberría means other one. Absolutely alone. You help here, Alberto, jump, and here, the dynamic, like Ben help now. Okay? Here. Okay, dynamic, fellas. Vale. Next one is dos abajo for him. Vamos a ver si encontramos las... Sí, pick and pop. And fast situations to attack Ramsdale. Fast situations to attack Ramsdale. Pecho 4 o uno cross. Vale. Uno cross o uno fast. No, primero pecho 4. Pecho 4. Y luego uno fast y uno cross. Vamos, tío. Bueno, parecíame entender que fast situations against Ramsdale. O sea, acciones rápidas contra Ramsdale. Dicía tamén a Delas que non se pegara tanto, non? Máis dinámico. Corrixindo a Moncho Fernández, que facía tamén, bueno, creo que parecía entender, prestaba atención a esas situacións interiores nas que Doblas aglutina xogo e acaba doblando un balón para algún dos exteriores que corte. Sí, os cortes, os residuos exteriores do lado contrario teñen que estar máis atentos e axudar do lado contrario, estar moi atentos á defensa destes xogadores. Ahí está Raulzinho Neto, 2,5, balón para Robinson, está pisando, asiste para Ramsdale, canastra bonita, canastra de Ramsdale, asistencia Robinson. A verdade que ahora moi ben xogado en ofensiva Guipúzcoa, a defensa do lado contrario de Obra un pouquiño, bueno, era moi complicado porque estaban moi separados, pero a verdade que xogaron moi ben en ofensiva Guipúzcoa. Retoma mando Guipúzcoa Basket con esa canastra de Ramsdale, mete Rafa, recibe Muscala, ahí está Muscala contra Doblas, aguanta ben Doblas, pasiño de Muscala, o lanzamento dentro. Anota Muscala. Moi ben, que non podía facer neste caso Delas era irse debaixo do aro porque estaba a xugar un contra un. Ten que estar atento a xugar as costas no momento que reciba axuda este xugador. Falta persoal de Delas. Aí bloqueou a Raulzinho Neto. Enganchou uno. Pero mira, falta persoal de Mario Delas. Está en bonus Río Natura Monbús. Aí está no bloqueo. Bueno, engancha. Arrolla, máis ben. Vai ao banco Corbacho. Entra Xanzópulos.
Sí, bueno, un recurso táctico que non vimos hasta o momento de xogar con dous bases, non? Con Rafa Luz e Xanzópulos. Ahí está, balón dentro para Robinson. Va a tratar de pustear a Diguar. Ahí está, aguanta Diguar, o lanzamiento a reviravolta. Pásase, toca Muscala, captura Rafa. Balón para Rafa Luz. Saindo rápido Río Natura Monbus. Cuidado con ese balón Robinson. Acaba refacéndose Xanzópulos. Balón para Rafa. A finta. Marcha de Cortaberría. Saca para Muscala. Lanzamiento de 5 metros. Canastra de Mike Muscala. Anota Muscala. 6 puntos de Muscala. Claro, a posibilidade deste recurso táctico de xogar con dous bases seguramente é propiciado por la ausencia de Scott. Claro. Los minutos de Scott. Repartios entre os bases. Balón para Robinson. De momento. Ramsdale. Ahí está Doblas. Atención aos cortes. Doblas metendo dentro a Muscala, o lanzamento, canastra de Doblas. Claro, aí teñen que estar moi atentos do lado contrario. Bueno, non sei quen ten, de onde ten que recibir as axudas, pero o traballo de scouting ten que vir, bueno, do lado contrario ou do mismo lado as axudas, porque Doblas é un xogador que recúa moito, é poderoso, potente, forte, e vai ter esa ventaxa fronte a Muscala. Balón para Rafa Luz. Diguar, Xanzópulos. Xanzópulos forzando a Cortaberría, saca para Diguar, o lanzamento de Diguar. Bueno, que chega o Magosto. Balón para Raulciño. A mi falta personal anterior. Veremos el de Rafa o de Diguar. Diguar está diciendo que del. Sí, a ver qué indican los colegiados. 2 tiros. Ahí vemos. Sí, de Diguar, claro. Sí, é unha falta táctica, ve que va en movimento aro. Una pregunta, Manel. Estamos vendo, cada vez que recibe Doblas dentro, que a defensa de Río Natura Monbus se cadra prefire non facer axudas. Prefire deixar a Muscala. Pode ser que o que estean tratando de proteger a posibilidade de que saque o balón pros tiradores, sabendo que les tiran de fora como tiran, que basean o seu xogo nos xogadores de perímetro, que son o segundo equipo que máis tira de 3 da liga, que por aí teña medo Moncho e diga, bueno, casi prefiro que a xogue Doblas contra Muscala, que para min un tipo de garantías, pensará él, que non que me saque un balón fora e cree unha vantaxe. Pode ir por certo, aí? Sí, pode ser certo, pero pode recibir axudas, imagínate, do segundo pivo, do lado contrario, do aleiro, do exterior do mismo lado, depende de quen estea no campo, pode ter mellores ou peores tiradores e a partir de aí onde poda recibir axuda. A verdade é que ata o momento deixaron xogar un contra un sin ningún tipo de axuda, e iso é preocupante porque ata o momento as 2 veces que xogou contra un convertiu a canastra. Sí, señor. 18-17, últimos 20 segundos. Última posesión Río Natura Monbus. Xanzópulos. Ahí está saindo Diguar, perseguido por Winchester. Diguar, mete Diguar, balón para Oriol. Primeiro balón para o capitán. Oriol, a manga baixo de Raulciño para recuperar. Recupera Guipúzcoa Basket. Reclamaba falta Oriol, o lanzamento de Raulciño. Bueno, esa non entra e acaba o primeiro cuarto. 18-17, o final estirón de Guipúzcoa que retoma o mando do partido. De momento, 18-17, está gañando Lagungaro, un punto arriba, se cadra, estivo máis tempo por diante Río Natura Monbus neste primeiro cuarto, pero dun lado ou doutro, dun xeito ou doutro, Manel, este primeiro cuarto eu creo que non nos está decepcionando, non? No sentido do que esperábamos, partido moi igualado, moi competido, no que vai ser moi caro, cada canastra fácil aquí, vai costar un mundo, e vai haber que traballar isto ata o final. Justamente, aquí o que prima é a igualdade ata o momento, e tamén o que voto moito, o que se ve moitísimo é a falta de ritmo, non? Os equipos están moi atrás, en o aspecto defensivo moi encima, moi arriba, moi intensos, non dando opcións, segundas opcións ao equipo contrario, e bueno, sabendo que é super importante, de aí a pouca anotación e o pouco ritmo do partido. Bueno, pois comezou o segundo cuarto, Río Natura Monbus está xogando con Rafa Luz. Ahí recibe Diguar, Corbacho, Delas e Oriol. Quinteto do conxunto galego. Balón para Rafa. Rafa mete dentro para Oriol e hai falta persoal. Primeira falta persoal de Olaizola. Descanso para Doblas. Yoyo coa saída de Doblas da cancha. O potencial interior de Guipúzcoa e outro. No, que pasa que tamén cambiou no caso de Río Natura a Junjet por Muscala, e tamén, bueno, teñen que castigar e seguir castigando, tentar castigar a defensa con pases interiores xogador de Río Natura. Non entrou a tripla de Delas. Manexando a situación Guipúzcoa Basket. Primeiros 30 segundos consumidos do segundo cuarto. O lanzamento e a tripla. Canastra de Raulciño Neto.
Primeros puntos de este segundo cuarto. Foi un amado, porque estaba a defender francamente ben, moi aprisionante en liña de pase, pero bueno, un despiste aí de Rafa Por deu a cierto, opción. mira ya Rafa agora tratando de devolver ya canastra de Rafa Luz. Sí, é importante, ademais, que este xogador entre en xogo. Por certo, deron ya de 3 puntos esa Raulsinho, vendo a repetición, eu creo que estaba pisando coa puntiña da Viqueira. Balón de Raulsinho. Ahí está Raulsinho a penetración, con el na marcaxe Delas, acaba sacando esa bola para Winchester. Winchester, marcha de Diguar, a bomba de Winchester que non, toca Delas, veremos no segundo intento, sí, Delas, Oriol. Oriol ao final o que capturou, Rafa Luz. Aí están os dous brasileiros fronte a fronte. Ben, xogou entre pivos. Delas, buscando a Oriol, anticipaba Olaizola. Diguar, Corbacho, pide dentro Delas, balón para Mario Delas. Ahí está Delas, o xogue de pés de Delas, canastra de Delas. Moi ben xogado. Aí sí que pode ter vantaxe. Saída do tirador, sale moi presionado, un contra un lado, contra un Muscala do mesmo lado. É moi ben o xogo de Costas, o remate final de Delas. Xogando Guipúzcoa Basket con Raulsinho. Aí está o lanzamento de Ramsdell. Bueno, no último segundo da posesión elevouse por riba de Rafa Luz e anotou Ramsdell. Sí, que nos outra bloqueos tripla. sí, cambiaron e quedou un pouquiño separado. Neste caso Rafa ten que estar moi pegadiño a él, porque é un xogador que tira, que normalmente non vai moito para dentro, e conseguiu esta tripla por despiste na defensa de Río Natura. De momento dúas canastras de Guipúzcoa no segundo cuarto, dúas triplas. Rafa Luz saca para Delas, o lanzamento de Delas, tripla de Delas. Bueno, como comezou este segundo cuarto, Non, castigou de un xeito. Daña de dous estaba pisando. Pero está moi ben dentro moi ben o xogo de Rafa dentro fora, con posibilidade de tiro liberado de Delas, moi ben a posibilidade de tiro deste xogador, e moi ben rematada convertindo en canastra. 6 puntos para Mario Delas, 24-23. Movendo Cortaberría, forzando a Corbacho, meteu a man Corbacho, escapouse ya Cortaberría, o lanzamento de Ramsdell de novo no último segundo da posesión. Pechou ben o rebote Rafa Luz, aí ante Olaizola. Rafa forzando a Raulsinho, falta de Raulsinho neto. Segunda, moi agresivo Rafa Luz fronte a Raulsinho. Está a gustar esa intensidade, buscar a posibilidade vertical, moi vertical o aro, sacando posibilidade de axudas e doblar aos tiradores ou penetrando para deixar en bandexa. Aí xira o banco Ramsdell, de momento máximo anotador do partido, 8 puntos. Cando vemos de aí de novo a segunda falta persoal de Raulsinho. Descanso para Diguar, entra Xanzopoulos de novo. Xanzopoulos e Rafa Luz. A falta de rotacións, non? A falta de Scott propicia que teña estes xogadores. Diguar, Estopún para ten dúas faltas e ten que salir outro xogador para suplir a Diguar. Xanzopoulos pide o bloqueo de Oriol. Aí está Xanzopoulos, marcha de Javi Salgado, balón para Delas. Delas, o lanzamento, pasiño atrás de Delas, a pelota que non quere, ese balón para Winchester. Non está mal xogado. Boto un pouquiño a faltar a posibilidade de que Junjet trate de gañar un pouquiño máis a posibilidade fronte ao seu defensor, e a posibilidade de que lle podan dar balóns para crearlle aí e castigar a defensa de Guipúzcoa. Balón dentro. Aí está Hanley ante Oriol. Acaba chegando Corbacho. Corbacho para barrer esa bola. Rafa Luz. Balón para Delas, o corte de Rafa. Balón para Rafa, canastra de Rafa Luz. Aí, co retrovisor, Mario Delas. Perfecta lectura do corte, a posibilidade de pase, moi ben o pase de Delas, o momento de pase, o corte de Rafa Luz. Winchester, párase ante Rafa. Esa bola indican os colexiados que punteou Rafa Luz. Recoñece Rafa, 11 segundos de posesión, Guipúzcoa Basket. Están a defender moi ben a Winchester, un xogador que base a casi todo no seu tiro, non é un xogador que penetre moito e teñen que estar moi atentos a esta posibilidade. O lanzamento de 3, non, ese rebote veremos, acaba tocando Olaizola. Así que a bola pro conxunto galego. 24-25. Subindo bola Xanzopoulos. 6 minutos para chegar ao intermedio. Aí será tempo para revisar o que fixeron os nosos na Adeco Ouro. Corbacho. Xanzopoulos. De novo Corbacho. Aí está Corbacho para Delas. Enfrontase a Hamley. Aí está Delas xogando, bueno, de libro, canastra de Delas. Moi ben, a lectura, 4 abertos, balón interior, un contra un de Delas e recibe a axuda a doblar. En este caso moi ben o xogo hacia o tiro libre. Perfecto movimento do equipo, perfecto movimento de Delas. Anotando fácil Delas, 8 puntos para él. Olaizola, Hanley, Salgado. Ollo Salgado, 3 segundos, esa vai ser para Salgado. Salgado que se filtra, topa con Delas, a pelota que non entra e acaba a posesión.
Balón para Río Natura Monbús. Outra boa defensa. Sí, o potencial resíntese un pouquiño, non? Falta de doblas, que neste caso están a cambialo, e Ramsel notase moito o xogo interior e as posibilidades de defensa de Río Natura Monbús pechando os xogadores exteriores, os tiradores, e deixa un poquinho máis liberados aos xogadores interiores porque non tiñan moito potencial. Bueno, volveron os pesos pesados. Doblas e Robinson. Balón para Oriol. Oriol mete para Delas. Delas que levanta, canastra de Delas. Asistencia Oriol Junyen. Moi ben, o xogo é o que teñen que seguir insistindo a insistir, porque a posibilidade de castigar tamén a Doblas é importante para meterlo en faltas personais. Hanley con Robinson. Por aí ven Winchester. Winchester na marcase Rafa Luz. Salgado. Salgado girando para Doblas. Emparellado con Delas. Veremos aí Delas. Bueno, que mande xogador listo, meteu por aí. Moi ben. Quedaránlle 3 segundos de posesión a Guipúzcoa Basket. Sí, a defensa de Río Natura está a cambiar en todas as posibilidades de bloqueos. Ahora tiña ventaxa. Javi Salgado non leo moi ben, tentou de pasar, pero tiña ventaxa de xogar un contra un fronte a Junjet, e podía sacar muchísimas máis ventaxas e as posibilidades de doblar aos xogadores interiores, os exteriores os tiradores de por fora. Move Robinson, o lanzamento de Winchester desequilibrado, non entra, o no rebote Doblas. Acaba capturando Oriol Junyen. Eso sí que é importante, non dar segundas opcións, estar forte no rebote defensivo e saídas para xugar un pouquiño longo e posibilidades de ataque de Río Natura. Aí está Rafa Luz, tapona Winchester, 24-29, máis 5 Río Natura. Bloquea Oriol, Rafa, suspensión, 5 metros, canastra de Rafa Luz. Crecendo cada xornada que pasa Rafa Luz. Xa fixe un gran partido diante do Barça, e de momento está coallando outra magnífica mañá de baloncesto. A verdade é que sí, non son ofensivas, senón que defensivamente está traballando moi ben fronte a Winchester, e agora está a ler moi ben as posibilidades e moi boas as opcións de ataque. Entre Rafa Luz e Delas, 14 puntos neste segundo cuarto. If we are using dribbles against switch, we cannot play. We cannot play, eh? They defend very well against dribble. No. Play another play without pick and roll. Without pick and roll, or play previously, or attack the center without using, okay? Hey, siéntate. Esquina larga ahora, against pressure. Look for the weak side, in the first pass. And we are playing 43, no. 43, no. Okay? Choose the side you want to play. Okay, here, come back, decide. Okay, we are choosing this side. And in defense, or we are defending harder the low post with the 4, or we have to change something. Okay? Let's go. 1, 2, 3. Bueno, así rápidamente o que dicía que Río Natura Monbús estaba defendendo moi ben as situacións de dribbling, que xogaran algo máis de pick and roll, dicía, desos bloqueos e continuacións, dicía Sito Alonso. Falaba tamén de facer a xogada 43 no, que, bueno, era cuestión de decidir logo se facían para un lado ou para outro, e acababa falando de que tiñan que defender ben o 4 de Río Natura, que senón non había maneira. Está a crear moitísimos problemas. Delas está a xogar un bo partido, están buscando e atopando esa opción en ofensiva a Río Natura, están machacando por ese lado a defensa de Guipúzcoa. Salgado, por aí ven Robinson, quedouse un tanto atrás Corbacho. Robinson saca el balón para Winchester, aí que se acaba comendo a bola, 3 segundos de posesión. Salgado, e hai falta no último segundo de Xanzópulos. É unha verdadeira mágoa, porque a boa defensa de Río Natura remata con unha falta, sí, no último segundo de posesión, sí. Son desas faltas que os adestradores non vos gusta nada. Non, o que pasa que estivo listo aí, Javi, ve que queda moi poquinho tempo e trata de penetrar para buscarse unha opción de tiro. Mais 7 Río Natura Monbús, máxima diferenza do partido pro conxunto galego. Salgado, Winchester, Robinson, queda con Oriol, mete dentro para Doblas, anticipa Delas, non, balón para Doblas, falla, toca Delas, balón para Corbacho. Que sorte, quedaron... Sí, quedara con Rafa Luz. Non o tivera moi claro no cambio, quedou só Doblas, pero moi boa axuda do lado contrario e propiciou, bueno, o erro, que non foi tanto erro, sino máis ben un fallo do xogador de Doblas de Guipúzcoa. Corbacho para Delas, aí está de novo 4 galego, Delas agora non, rebote para Winchester. Javi Salgado, Robinson, lanzamento liberado de Robinson, non quere, rebote Delas. Rafa Luz. 3 minutos pro intermedio.
Ahí está Rafa forzando a Winchester. Rafa, bueno, con fortuna, balón para Rafa. Robinson metiéndose en un problema, balón para Robinson. Recupera Robinson, Salgado. Salgado frente a Xanthopoulos, canastra de Salgado. Lástima de últimos ataques de Río Natura. Ahí está de nuevo. Non está mal a defensa, esta primeira vez que poden correr, a primeira canastra que meten a contra. A verdade, a defensa de Río Natura Mombún nese senso está moi concentrada, non dando contra o seu equipo de Guipúzcoa. Rafa Luz, non hai opción, acaba tirando, non hai rebote tampouco, captura Hanley. Non me están gustando demasiado os últimos ataques de Río Natura. Quizáis un tempo morto por parte ahora de Moncho non viña mal o seu equipo. Hanley pide Doblas, quedou con Xanthopoulos, na axuda Rafa Luz, aí está Doblas. Doblas no segundo intento. Quedara con Xanthopoulos e chegou na axuda Rafa Luz. Claro que a axuda do lado contrario que ten o xogador máis pequeniño, e no momento que pode subir o balón teñen problemas e consigue Doblas, porque é un xogador moi grande debaixo do aro meter a canastra. Por aí ven Delas. Xanthopoulos. Xanthopoulos con Salgado, lanzamento de Xanthopoulos. Bueno, canastón de calidad de Xanthopoulos. Sí, importante porque está un pouquiño espeso en ataque Río Natura, e convertir esta canastra venlle ben ao seu equipo para liberarlo dese peso. Ahí está Javi Salgado pedindo que suba Hanley. Salgado, Robinson, vai postear aí a Xanthopoulos, trata de sacar ya falta, busca Tabo a Robinson, non é o día de momento de Robinson. Rebote para Oriol. Rafa contra todos. Rafa, bueno. Sí, eu creo que un tempo morto igual de Moncho ou un algo, non? Sí, non, viña ben un tempo morto, ahora va a facer cambios, pero a verdade é que un poquinho de tranquilidade non lle viña mal o equipo. Os 4 últimos ataques de Río Natura, agás esa canastra que víamos en suspensión de Xanthopoulos. Sí, moi espesiño. Non foron boas opcións. Gol de Mineras. Eu insisto que as opcións de Río Natura pasan por buscar moitísimo o xogo interior, tratar de castigar moitísimo os xogadores interiores, neste caso a Doblas, porque é prácticamente o xogador interior do seu equipo, a referencia, tratar de castigalo con faltas personais e que non se aplique moito en defensa. Balón para Hanley. Robinson, na marcase Corbacho, no cambio Robinson con Oriol, mete man Diguar, corta Berría, chega para xustar Diguar. Salgado, ofrece o bloqueo Robinson. Salgado que busca un luxo. Bueno, hola. Que canastón acaba de anotar Javi Salgado. Nunca mellor dito, é un luxo total. Mira, amago, métese aí por debaixo do sobaco, rectifica e quedando 2 segundos de posesión anota iso. É un canastón, pero a verdade é que moitísima sorte. Mineras. Rafa Luz, balón de Rafa para Corbacho. Devolve Corbacho, non entra. Rebote para Salgado. Correndo Guipúzcoa Basket. Para ser Salgado. Salgado, bueno. Luis arriba Salgado con esa. Hanley. Pide agora calma a Javi Salgado. E vexo moi cansado a Junjet neste caso. Non sei se un cambio diría ben ao seu equipo, porque vexo... Aí está Salgado precisamente no cambio con Oriol. Mete dentro para Doblas. Doblas con Mineras. A ver, a tiros libres para David Doblas. Sí, Río Natura está a facer, digamos, un doble cambio, non? Como sempre cambian os bloqueos, queda grande con pequeno. Na continuación do grande, ven a primeira axuda, que é un xogador máis pequeno do lado contrario, pero cando o balón sai con un pase máis, volven a cambiar, e o pivo do lado contrario xa pilla a continuación que quedaba antes co xogador pequeno, e o pequeno recupera o exterior do seu lado. Tiros libres para Doblas, ata o momento 6 puntos, 7 puntos Doblas, 2 rebotes, unha asistencia e unha recuperación. Grandes números de Doblas antes do descanso. Sí, é un xogador importante que está a traballar moitísimo, por iso digo que en ataque de Río Natura pasaría por unha moi boa acción de buscar sempre interior, tratar de castigar a este xogador para que físicamente tamén teña que traballar e que se poda cargar de faltas personais, porque é o único interior referencia do seu equipo. Xogador que actúa máis de 30 minutos por xornada, David Doblas. Pero neste caso saben como está, moi ben Sito Alonso neste caso volve a cambialo, bueno, ademais que queda moi pouquiño tempo, queda un ataque para non cargalo con faltas personais. Move Rafa, entrou Motos en Guipúzcoa Basket. Balón de Rafa. Moi ben. Mineras, Rafa que penetra. E hai falta persoal. Olaizola. Moi ben a posibilidade, man a man, penetración non cambia no bloqueo, a continuación de Rafa Luz con balón a chan, rapidísimo e moi vertical, sacando a falta personal. Aí está de novo, bueno, Olaizola ou antes Hamley. Foi para Hamley ao final a falta.
3 segundos 6 décimas. Pidiendo permiso Iñaki Sanz para entrar en cancha. Séntase Pumprala, que tú en 2 faltas no quiere arriscar en esa última defensa. Esos 3 segundos, Moncho Fernández. Ahí está Winchester, o ex de Breogán. Baixo banco Miquel Motos. Aguantó una cancha, una posesión. Rafa Luz, anota. Sí, era un cambio, unha rotación táctica. Como queda moi pouquiño tempo, buscan a posibilidade tamén agora dun tiro rápido por parte de Guipúzcoa. Segundo tiro libre para Rafa. 9 puntos para Rafa. 33-34. O segundo de Rafa dentro. 10 puntos para Rafa. 33-35. 3 segundos. Salgado, lanzamiento de Salgado. Bueno, con Salgado nunca pode estar un tranquilo, porque si alguén pode meter cousas como esa é precisamente ese xogador que se retira. Acabou o primeiro tempo en Illumbe. De momento, partido que está respondendo Manel o que se agardaba. Duro, trabado, sen ritmo, en moitas ocasións, e que nos vai facer sufrir ata o final. Moita igualdade, moi pouquiño ritmo, moi defensa, moi de scouting, e a verdade que, bueno, o máis importante ata ahora é o resultado que apea no marcador, que a victoria de 2 puntos por parte de Río Natura. 33-35, uns segundos, estamos o repaso da Adecouro e volvemos de inmediato desde Illumbe. A intención dos Jazz é incorporar o ano que ven. Non teñen un base definido. Estivo este ano no campo, traballando no verán, nun campus de verán con eles. Non pode marchar de momento. El quere ir dispoñendo de minutos sempre que lle aseguren que vai xogar. E a intención de Utah en principio é que eso poida suceder a temporada que ven. El está animado a ver en que queda a cousa. A mí sinceramente non me parece un base para xogar moitos minutos en NBA. Ahora que nunca se sabe. Cuidado con esta NBA, que xa non é a NBA de hai 10 anos. Eso sí que é certo. Está máis globalizada, ahora hai máis xogadores que antes non xogarían en ningún equipo de NBA, que ahora están a xogar moitísimos minutos. Fíxate, por exemplo, Teletovic onte creo que foron 18 puntos, 18 rebotes. O exxogador de Victoria, de Baskonia. Comezou o terceiro cuarto. Movendo Raulsiño para Robinson. Ollo no cambio dentro a Doblas, que quedou con Xanzópulos, e hai falta persoal de Xanzópulos. Sí, leron moi tarde ese mismatch, digamos, esa defensa de Xanzópulos fronte a Doblas. Desde tempo a posibilidade de facer falta a defensa, pero quedan desasustados e se retardan o pase ten posibilidades a defensa de Obradoiro. Se non van ter moitos problemas en ese tipo de cambio na defensa dos bloqueos. Segunda falta persoal para Xanzópulos. Move de fondo Raulsiño. Balón para Ramsdell. Raulsiño. Cortaberría. O lanzamento de Cortaberría a tripla. A tripla estaba só, pero non tocou nin aro. O balón de Robinson directamente ás mans de Delas. Subindo Xanzópulos para Pumprala. Aquí non tira ningún nin outro. Pumprala, pase dentro, canastra de Muscala. Falta de Ramsdell, haberá adicional para Muscala. Moi ben xogado, tempo de xogo, xa tiña posibilidade de tiro de Pumprala, buscou interior, recibe a axuda de Doblas e dobla moi ben a xoga das costas de Muscala. Falta persoal de Ramsdell, primeira. No adicional Muscala. Convierte Muscala 9 puntos. É importante que entre en xogo tamén Muscala, porque pode ser unha referencia no xogo interior para castigar o xogo interior de Guipúzcoa, que non ten moita rotación nesta posición. Cortaberría. Sae Robinson. Van arriba de Pumprala. Bloquea Doblas. No cambio Pumprala con Doblas. Ollo a Pumprala, que ten 2 faltas. Trata de anticipar Pumprala. Moi ben defensa, moi ben anticipando por Ahí diante. Ahí está, Pumprala, tremendo Pumprala. Equivocouse Raulsiño, aí chegou Pumprala. Aí pede Robinson. Moi ben a defensa de Pumprala, non só sobre Robinson, tamén sobre o cambio, cando quedou cambiado con Doblas, non deixándose fixar e defendendo por diante para complicar e cortar a posibilidade de pase, como foi o caso. No verá Corbacho. Diante del Cortaberría. Balón de Corbacho, pide Muscala. Corbacho, Xanzópulos. Atención a saída de Corbacho. Aí ven Corbacho, Xanzópulos. Ui, que xogada, Muscala. Muscala, Corbacho, o triple liberado, non entra. Esa se cadra demasiado fácil para Corbacho. É unha mágoa porque moi ben xogado, ademais buscando o xogador liberado. Raulsiño, Cortaberría. Asiste Raulsiño, canastra fácil, Cortaberría. É unha mágoa porque despois de xogar tamén en defensa, en ataque, que te metan por un erro, un despiste na transición defensiva, castiga. E que se non entre ese de Corbacho. Eso para empezar. Claro, e logo castiga con unha xogada en transición moi rápida, unha canastra fácil, moi doada do equipo de Guipúzcoa.
Xanzópulos amaga o pase, Xanzópulos, hai falta persoal. E menos mal, porque, bueno, a verdade é que xa non tiña posibilidades nin de pase nin de tiro. Falta de Raulsiño. E a terceira de Raulsiño Neto. Falta importante para Guipúzcoa Basket. Aí está de novo. Aí, mete a man. Sí. Cando Xanzópulos xa se tiraba, embestía Doblas. Falla o primeiro Xanzópulos. Se lles comentaba que anda polo 60% desde a liña de persoal. Segundo tiro libre para Xanzópulos. Billy, como lle chaman no equipo. O segundo de Billy acaba dentro. Movendo Raulsiño Neto. 4 arriba, Río Natura Monbus. Doblas. Cortaberría. Robinson. Con el Púmprala. Aí vai postear Robinson. A xogada de Robinson a man de Púmprala. Defensa boa de Púmprala, arriscando a terceira falta. Non tengo un bo día Robinson. A verdade é que esta era unha xugada moi ben de costas, moi doada. Tiña un tiro doado e non foi quen de convertilo. O rebote final foi para Muscala. Un máis para Muscala. Máximo reboteador da Liga ACB. Xanzópulos. Xanzópulos saca para o lanzamento. Dentro de Muscala. 11 para Muscala. Sí, unha posición non a súa, pero a verdade é que ten moi boa man de 4 ou 5 metros. Están tamén a conseguir canastras deste xeito por parte de Muscala. É un caso curioso de Muscala. Bueno, hai bastantes deportistas, por exemplo Rafa Nadal, o tenista, que lles pasa que escriben e habitualmente se manexan cunha man a esquerda, no caso, por exemplo, de Muscala, e xogando, practicando o seu deporte, pois tiran da dereita, non? Coa man contraria, non? No caso de Nadal, el escribe, come todo, bueno, coa dereita e xoga o tenis coa esquerda. É o caso de Muscala ao revés. A recuperación aí de Guipúzcoa, canasta de Robinson. 39-41. Oye, con estes despistes é unha pena. A verdade é que o pase parece que está fora un poquinho fora de partido. Xanzópulos, non sei se... Xanzópulos. Xanzópulos para Delas. Delas con Ramsdell. Atención, axuda de Doblas. O traballo de Delas, bonito. Bonito amago, picou Ramsdell e anotou de novo Delas. Moi ben, está a xugar francamente 12 puntos e moi ben un contra un, con grandes movimentos de pés fronte a xugadores importantes defensivos. Raulsiño Neto. Cortaberría. Balón para Ramsdell. Raulsiño. No cambio con Muscala. Ramsdell. Quedaron aí todos mirando. Lazou Ramsdell. Non castigou. Balón de Doblas. Corbacho. Quinto balón que acaba apañando aí Corbacho debaixo do seu ferro. Sí, moi bo o labor seu defensivamente, en rebote defensivo, 5 rebotes, 2 asistencias, está a traballar moi ben defensivamente, non ten moi bo día, pero bueno, isto queda é moi largo e vai por rachas, pero a verdade é que está a traballar francamente ben. Outra máis para Mario Delas. Aí está de novo 4 de Río Natura, como dicía Sito Alonso, afundindo a Guipúzcoa Basket. No, estás a convertir no referente ofensivo do equipo, están a buscar, está moi ben, con tiros de 3-4 metros, xugando de costas, está creando moitísimos problemas a Guipúzcoa. Percutindo Doblas, Doblas, a man de Muscala, defende ben Muscala, balón para Muscala, toca Ramsdell, Raulsiño, Muscala, Ramsdell. E aí está a loita de Mike Muscala. 39-45. Esa bola será para Río Natura Monbus. Vai o banco Xanzópulos, entra Rafa Luz. Parece un bo cambio, non está a xugar francamente a dirixir, notase non este tipo de pase que cortou anteriormente Robinson, que non estaba moi a gusto no campo. Sito Alonso sentou a Cortaberría, volveu Winchester. A ver a entrada de Rafa, que lle deu un pulo importante a Río Natura na primeira metade. A ver se axuda a romper o partido nesta segunda. Rafa, con Delas. Os dous tipos máis productivos agora mesmo na cancha por parte do conxunto galego. Rafa, aí está Rafa, saca Rafa, balón para Delas, o lanzamento de 3 de Delas, non, rebote longo para Ramsdell. Raulsiño. 5 minutos para esgotar o terceiro cuarto. Pide Winchester. A suspensión de Winchester, non, demasiado longo, rebote para Delas. Echou ben ante Ramsdell. A verdade é que están a ter unha porcentaxe bastante mala. Non sei se é froito da boa defensa de Río Natura, pero a verdade é que tiros sós non están a convertir como habitualmente están a facer os xogadores de Guipúzcoa. Levan 4 de 16, 95%. Muscala, aí está o lanzamento, non. Estaba só, pero non entrou.
O receite foi para Ramsdale. Raulzinho Neto forzando a Rafa Luz. Aro pasado. Cabuse comendo ferro. O receite para Delas. Sube Rafa. Balón de Rafa para Pumprala, autoestrada. E esa vai para baixo. Con decisión Pumprala. Anota Pavel Pumprala para poñer 8 arriba. Máxima diferenza do partido para Río Natura Monbus. No, que ven todo unha boa defensa por parte dunha axuda importante de Muscala fronte á penetración de Raulzinho. Transición rápida, moi ben o pase por a liña de banda e a penetración vertical de Pumprala de luxo. Tempo morto, Sito Alonso. Okay. First play. We played 35. 35. Please. Okay. Pass and when David has the ball, please. Balón interior para David. Now Doblas. Winchester. You are the passer. Winchester. Here. And one-on-one with Cam, faking, or pass the ball offside. Okay? Better defense now against Delas and Muscala. Better defense. Let's go. Mellor defensa sobre Delas e Muscala. E aí deseñaban a xogada na que Winchester era o encargado de darlle o balón dentro a Doblas. Tratando aí de meter dentro, de castigar a través de Doblas. Tratar de sacar seguramente posibilidade de axuda, seguramente que poda recibir Winchester algún tipo de bloqueo por si axudan para un tiro liberado este xogador. Esa xogada na que Winchester era o encargado de meterlle ese balón interior, ese balón dentro, no poste baixo a Doblas, chamáballe 35. Xogada 35, dicía Sito Alonso. Balón sen movimento, 4-13 para esgotar o terceiro cuarto. Raulzinho Neto para Winchester. Ahí están dentro con Doblas. Ahí está xogada 35. Doblas fronte a Muscala. Ahí está Doblas, axuda de Delas. Doblas, a man de Muscala, falta de Muscala. A verdade é que está a ter problemas na defensa Muscala dun contra un de Doblas. Vai ser moi rápido e moi doado, non? Por a liña hacia cara dentro, sí. Sí, hacia o tiro libre. Ademais, por o sitio que pode recibir máis axudas é que non está a recibir este tipo de axudas. Na liña de persoal, David Doblas. Anota o primeiro Doblas. Quizáis debería lle dar un poquinho máis liña de fondo e recibir axuda do pivo lado contrario, logo unha rotación do xogador exterior dese lado. Crearía máis problemas o xogo dun contra un de Doblas fronte a Muscala. O segundo de Doblas non, rebote para Muscala. 9 puntos David Doblas. 40-47. Pumprala con Rafa Luz. Pumprala, o corte de Corbacho. Agarrado por Winchester. Rafa, Rafa, balón para Muscala. Ahí está Muscala de nuevo con Doblas. Muscala busca o lanzamento coa esquerda, non, ese balón tocou Delas e é para Guipúzcoa. Está ben xogado, pero a verdade é que é moi bo tiro ca man esquerda, pero bueno, non tivo a sorte de convertir. Entra Mikel Motos, séntase Winchester. De momento 2 puntos nunha xeira de 1-7 para Anthony Winchester. Sí, non está atinado, tanto el como Robinson, e todo pasa por aí, porque Robinson non entra en xogo, teña problemas de anotación, pode vir moi ben ao desenlace final. Balón para Robinson, o lanzamento por elevación ante Oriol, non entra, rebote para Delas. Como está Robinson? 1-7, que segue así. Está no defender ben, Pumprala antes Corbacho, pero a verdade é que as posibilidades de victoria pasan porque este xogador non anote. Delas. Ahí está Corbacho tratando de salir de nuevo para recibir. Corbacho, lanzamiento afastado, nada. Delas que toca. Bueno, estivo listo Delas, confióse o Laizola e acabou anotando Pumprala. Si, é que parece que están un pouco adormilados. O equipo de Guipúzcoa é moi listo neste caso Delas, vindo a trayectoria do tiro da mandarina de Corbacho. Xogou o Laizola. Balón de Motos para Raulzinho. Está xogando moi poquinho Javi Salgado hoxe. Mikel Motos. Motos desbordando a Corbacho, lanzamento, bueno, canastra de mérito aí de Mikel Motos. A verdade que sí, de moito mérito. Aí ese Corbacho da súa defensa, tiraba aí o balón contra a colchoneta da base do tabuleiro, falta de Raulzinho, cuarta. Moi importante esta falta. Aí está Corbacho, que non estaba moi contento con esa última defensa sobre Mikel Motos. Volve Salgado.
Pois xa sabe o tipo de defensa que vai recibir, moi pegachosa, non deixando armar doado, ten que ter paciencia de buscar interior e logo xugar as costas para tiros máis liberados co anterior, que está moi punteado, moi arriba del o xogador defensivo de Guipúzcoa. Rafa Luz, menos de 2,5, terceiro cuarto. Balón para Púmprala, perseguido por Robinson. Delas. Vai haber falta persoal. No chan está Oriol, falta de Olaizola. Si, danos un pequeño troco. Segunda. Descanso a Muscala, saiu Junget e veremos tamén a súa aportación que pode ser importante tanto no traballo defensivo como no rebote ofensivo do seu equipo. Entrou en cancha tamén Mineraz. Ahí está Mineraz. Balón para Diguar. Rafa Luz. Cambia de lado Oriol. Ofrécese en esquerda o capitán. Aí está Rafa, lanzamento de 3. Quedaban 2 segundos. Non, rebote para Olaizola. Marca dedo arriba Javi Salgado. 42-49. Indica ya Olaizola que bloquee. O movimiento para Miquel Motos. Robinson, posteando ahí a Rafa Luz. Robinson rectifica e canastra. Por riba da axuda de Mineraz. Anotó Robinson. Cando ten problemas de fora está a buscar moitísimo o xogo de costas, a postearlle. Neste caso estaba con Rafa Luz, tiña ventaxa física e buscou, xoga ademais, xoga moi ben os pés e crea moitísimos problemas aos seus defensores. Oriol. Ahí está Oriol con David Doblas. Hay dos clásicos da Liga fronte a fronte. Van a pitar en ataque. Ataque de Oriol Junyent. Pide explicación Oriol Junyent. Balón para Guipúzcoa Basket con 44-49. Coido que é un pouquiño máis doado. Ten problemas. Pitan ya Cocóbado. Pero xa insistiu moitísimo. Tiña que sacar o balón fora, tratar de gañar outra vez a posición se o dan, e senón xugar para o lado contrario, que hai máis posibilidades dunha penetración, tiro ou crearlle máis problemas que este tipo de ataque. What the fuck are you doing? Hostia! Ahí está Moncho. Roll in, hombre! That was against the pointer. I now go crazy to help Rafa on Pulgar. Hostia! Están en bonus, salimos los ataques, no los ataques, nos sacamos falta. Ben, no juegues para Ben. Es cortas a la probar. No, jugué. No pass to him. Jugué, pero estaba en el paso con Pablo, por eso voy al otro lado. Mira, sigue igual. Sigue igual, con fast y con cross. Con fast y con cross. Vamos, tío, Vale, vamos, con fast y con cross. ¡Ey! Let's go. Pois eu creo máis que nada un tempo morto para poñer un poquinho de carácter e reafirmar un poquinho as ideas, non? E de paso tamén para mandarlle un recadiño ao árbitro, non? Aí está, aproveitando para todo Moncho. Dicía aí, bueno, bolas dentro, non? No momento no que un grande queda un pequeno e a bola se pode meter dentro, pois era o que comezaba dicindo. E pedille un poquinho tamén explicacións a Rafa Luz por ese tiro. Dicía que Rafa, dicía que non tiña liña de pase, quedaban 2-3 segundos e que tirou. Por aí, escoitabas a Oriol tamén dicir con cabeza, con cabeza. Pois a ver se hai cabeza e hai manciña e acabamos apañando esta terceira victoria, claro que sí. Javi Salgado. Salgado ante Mineraz, o lanzamento de Salgado, bueno, canastón de Salgado. Atención a Guipúzcoa que nos últimos minutos do cuarto volve a engancharse. Non, ademais este xogador é complicado porque resolve uns hitos extrañísimos, non? Pero que lle dá moito resultado, como esta tripla ou algunha penetración, un tiro pouco ortodoxo, pero que o resultado final é importante porque achega no marcador a seu equipo. Mineraz, suspensión, queda corto. Rebote para Olaizola. 32 segundos, tempo para 2 ataques. Javi Salgado. O bloqueo de Robinson. No cambio Salgado. Púmprala. Rafa Luz anticipando ante Robinson. A loita no poste baixo, cae a falta a Rafa. Si quedan no cambio, insisto, é a Primeira. segunda e terceira vez que queda Robinson con Rafa Luz, aínda que está a axuda preparada, a axuda ao lado contrario por parte de Mineraz, pero aí ten ventaxa Robinson, están a buscar este tipo de situacións. Guipúzcoa. Volve Mario Dela, séntase Mineraz. 47-49. Os dous equipos están en bonus. Move de fondo Javi Salgado. O balón de Salgado.
Recibe Olaizola. Sai Salgado, perseguido por Rafa Luz. 15 segundos. Bloquea Robinson. Ahí está Salgado, mirando para Robinson. Salgado con Oriol. Ahí está Salgado. Salgado, Delas, Salgado. Bueno, vaya canasta acabó sacando ahí Salgado. 3 segundos, 2, Rafa, o lanzamiento de Rafa. Y esto, bueno, a piques, esa de Rafa Luz. Acaba o terceiro cuarto. Y esto, máis parello non pode estar. 5 puntos consecutivos de Javi Salgado. Poñen o 49-49 no marcador. O amago, chega Olaizola, desplazo, cae para un lado e acaba dentro. Listo, xoga, sabe xogar, lee moi ben a este tipo de situacións, bueno, con pouco de sorte, pero entrou, sí, sabendo xogar a isto, lendo moi ben as situacións. 49-49. Bueno, pois aquí seguimos vendo as mellores accións do terceiro cuarto, como ese mate de Pumprala. 9 puntos para Pumprala, 14 para Delas, 11 para Muscala. Por aí ven tamén Rafa Luz. 8 puntos para Rafa. Resultado en xogo, o Barça está gañando por 18 a CAI de Zaragoza. Últimos minutos do terceiro cuarto, 48-30. Máis 18 para o Barça, que a lo menos, por lo que estamos a ver, no resultado, defensivamente debe estar poñendo, vamos, o que hai que poñer. E aí estamos vendo a Javi Salgado, protagonista nos últimos intres deste terceiro cuarto. 5 puntos consecutivos seus permitiron a Guipúzcoa engancharse. Chegou a estar 8 abaixo o conxunto de Sito Alonso. Vai arrancar o último cuarto. Chegou xa Robinson para Salgado. Xogando Guipúzcoa con Robinson, Doblas, Motos. Ahí está balón de Salgado, Robinson quedou liberado, lanzamento de Robinson, canastra, vaya despiste, 3 de Robinson. Sí, vaya error de Rafa Luz, quedou enganchado no bloqueo, non sabía si cambiar, si quedar con Pío, si quedar co exterior, e quedou Robinson liberado, e agora sí que converteu. Corbacho, os galegos con Corbacho, Rafa, Pumprala, Delas e Oriol. Balón para Oriol, comprometido, saca Oriol, Pumprala, penetración de Pumprala, remonta, buscaba Oriol, buscaba o non vai máis, tocou Olaizola, creo. E a posesión será con 5 segundos para Río Natura. Volve Xanzópulos. Sí, es que foi un erro defensivo, castigou nunha tripla que lle deu ademais moita vida, tanto a Robinson como ao seu equipo, que se pon 3 puntos por adiante, que é moi importante. Corbacho tratando de empatar, non, lanzamento forzado, rebote o camán para Delas. Delas saca para Corbacho, Xanzópulos necesita unha xogada de 10 segundos Río Natura. Bloquea Oriol, Xanzópulos, párase, deixa para Pumprala, saca falta e vale a canastra de Pumprala, falta persoal de Olaizola, sacou petróleo aí, sí. Pumprala nunha situación realmente complicada. Sí, a verdade é que era complicadísima, non tiña moito como resolver, unha situación dun corte que estaba prácticamente a trocar con todos os xogadores que estaban no centro da pintura, e sacou un tiro importante, un tiro adicional. 11 puntos para Pavel Pumprala. Segundo tiro libre adicional para Pumprala. O lanzamento de Pumprala, nada. Rebote Robinson. O partido esta temporada no que máis puntos anotou Pumprala foi 12. Está a un punto de empatalo. Xogou Motos con Salgado. Quedou con Oriol, vai forzar Salgado, ollo aí con Salgado, rompe Salgado, penetra, axuda de Delas, chega Delas, falla Salgado, rebote para Doblas, Doblas nada, acaba capturando o propio Doblas, deixaba para Olaizola e todo eso non vale. Hai falta de Delas, falta persoal Mario Delas, segunda. Non, Javi Salgado é un xogador listo, que lee moi ben as situacións, viu que xugaba contra Junget, buscou vertical o aro, sacalle ventaxa na penetración e dobla, e logo a mágoa foi que non conseguiron o rebote defensivo Río Natura. Mágoa tamén agora esa man de Pumprala. Robinson, Salgado, 10 segundos de posesión. Ollo aquí no bloqueo nos cambios. Robinson con Xanzópulos, párase, suspensión, canasta bonita, Jason Robinson. 12 puntos Robinson, 5 no primeiro minuto e medio deste último cuarto. Cuidado, sí, este xogador entrou en calor, deulle vida a tripla, agora vai xugar moito, está a conseguir ahora mellores porcentaxes que a que tiña ao principio. Xanzópulos, Sai Corbacho, perseguido por Miquel Motos. Delas, Oriol, para Oriol, o lanzamento de 3 de Oriol, non, no rebote Pumprala, non, toca Robinson, Pumprala, balón Guipúzcoa Basket. Sai Sito Alonso aí.
Sí, teñen un traballo de scouting clarísimo, o traballo de motos sin recibir ningún tipo de axuda sobre Corbacho, prácticamente xogaron 4x4. Eu voto a faltar un pouquiño ahora a Muscala. Teño que un cambio por Juntet non lle viría mal a seu equipo. Robinson, o lanzamento en Toriol, non, ese rebote Delas, saltou Olaizola, tocou Olaizola, balón para o conxunto galego. E menos mal que fallou porque era un tiro importantísimo para desplegarse no marcador. La sensación que se está indo arriba Sí. o conxunto guipuzcoano da man de Robinson. E aí está, como pedía o noso comentarista Manuel Sánchez, a volta de Muscala. Era importante, porque o xogador que aporta fixe un bo traballo, notase un pouco cansado, e Muscala penso que pode aportar máis ao seu equipo nestes momentos. Xanzópulos. O bloqueo de Corbacho para a saída de Delas. Aí está Delas, fronte a Olaizola. Delas, axuda de Robinson, saca para Xanzópulos, lanzamento de 3 de Xanzópulos, tripla de Billy Xanzópulos. Importante, moi ben xogado, o corte de Muscala para o rebote defensivo, atraso a defensa do xogador que estaba con Xanzópulos, e moi ben visto por parte do poste, doblando para un tiro e convertir a tripla. 7 puntos Xanzópulos, Salgado, triple, bueno, tremendo triple de Salgado ante Xanzópulos. Vaya canasta de Salgado. Tirando, bueno, sacando o mellor do repertorio. É que é imprevisible, é un xogador, ademais é un moi bo xogador, ademais é anotador, está nun momento bo, convirte todo o que está a tirar, que é importante para o seu equipo. Barreu Muscala, balón para Corbacho, tripla, nada, tampouco, salta Delas. E eu creo que hai falta, sí, falta de Olaizola, e ollo aí a Doblas que se acaba de levar o trompazo de Delas. Vai a ter que marchar momentáneamente a lo menos do partido David Doblas, está sangrando abundantemente. Aí está, observen a brecha na súa fronte. Discúlpase deportivamente Delas, estaba saltando aí con Olaizola, desequilibrado, abriu o brazo, observen, aí. Si vai o rebote duro, este Doblas ben e lle dá co cóbado. Sí, é que hai 3 xogadores aí loitando polo rebote. Delas vai cargado por Olaizola e hai que parar esa hemorraxia. Pues no vai estar seguramente uns minutos, necesitará igual algunha grapa, puntos. Decir, seguramente teña que coser, porque é unha zoa que sangra moito e non lle para. E iso sucede con 57-54. Foi unha mágoa o tiro, ademais que non está a ter unha boa porcentaxe Corbacho, pero bueno, é cousa dos tiradores. Un tiro calquera pode resolver o partido, pero bueno, un tiro só que ten que tirar, pero que non ten, parece que non ten moita confianza froito da defensa, que está a producir tamén motos sobre este xogador. A porcentaxe hoxe de Río Natura Monbus de 6,75 é terrorífica, Están rozando 10%, Están en 2 de 16. Sí, están a grapar a... Están poñendo grapas na fronte, tratando rápidamente de reparar esa ferida, porque un home fundamental para Guipúzcoa Basket. Move Xanzópulos, 4 segundos, balón para Delas. Delas, Corbacho, perseguido por Motos, penetra Corbacho e hai falta de Miquel Motos. E agora teñen que estar listos e tratar de buscar a Muscala. Está fronte a Olaizola, ten ventaxa, e aí pode crear moitísimos problemas a defensa de Guipúzcoa. Bueno, e mesmo emparellamento Ramsdell Delas, xa vimos, en especial no segundo cuarto, que era moi productivo para o conxunto galego. Moi interesante toda a bola interior. Sí. Tanto Delas, que está ademais aportando moitísimo ofensiva, como non pode ser o caso de Muscala fronte a defensa do Olaizola, pode ser importante para a lectura ofensiva de Río Natura Monbus, e sacar posibilidades de dobrar ou xogar un contra un de costas ahora fronte ao seu defensor. Anotou Corbacho, 5 puntos para él. Lanzou 9 triplas e anotou unha. Sí, o que estábamos a decir, pero bueno, os tiradores pasa eso, pode resolver un partido en un momento dado despois de ter unha moi mala porcentaxe. Miquel Motos. Salgado. Con Xanzópulos. Ollo este xogador. Uy, que asistencia de Salgado. Acaba chegando Corbacho para poñer esa chapa a Ramsdell. Espléndido aí atrás Corbacho. Está moi ben atrás, defendendo moi ben, reboteando. Non ten o acerto que ten habitualmente, pero bueno, é un xogador fundamental pola súa defensa, que está a aportar moito rebote defensivo ao seu equipo. Xanzópulos, penetra Xanzópulos contra Olaizola, lanzamento complicado, chega Muscala, canastra de Muscala. Anota Muscala para poñer de novo por diante a Río Natura Monbus. 57-58. 13 puntos e rebotes Mike Muscala. Tempo morto de Sito Alonso. Aí volve a estar de novo por riba Río Natura Monbus, freando eso que dicíamos, non? Ese arranque importante de Guipúzcoa da man de Robinson. Non só de Robinson, sino que tamén Javi e Salgado están a aportar a frescura, non? Que non tiñan
hasta este momento. E logo a aportación tamén importante no campo contrario de parte de Muscala. Veremos a ver si Corbacho pode entrar un poquinho en xogo anotando algunha tripla que lle dé un pouco de valor añadido ao seu equipo. 40 no. 40 no. Para Jason, a ver si... 40 no, with Jason. No. 40. Si cambian... 40. With the space here. With the space. And go here. Space, space. Go here. Space. Pass. Seguridad. Aquí, Seguridad. Pampa. Okay? Don't stand right here and try to make the pass. If we cannot take that, we play 13 to play one-on-one. Bueno, diseñaba unha primeira xogada a 40 para Jason Robinson, corrixille Salgado e ao final van buscar outra na que, bueno, falaban de Charlie e Ramsdell. A ver, non acabamos de ver. Coido que han insistir na mesma xogada, pasa que unha saída diferente, posibilidade. O importante é que deixen falar no tempo morto, a posibilidade de que neste caso de Javi Salgado aporte o seu grau de arena en un momento que, oye, que está moi igualado o partido. Insistía Sito Alonso en xear espacios, con espacios, esa xogada 40, balón para Robinson contra Pumprala, se non sae en individual, o lanzamento de Robinson, boa defensa de Pumprala, rebote para Delas. Boa defensa agora de Río Natura, 57-58. É importantísima esta defensa. Son os momentos da verdade. Xa sabíamos que ia ser un partido difícil, duro, complicado, que ia ter un final probablemente apertado. E aí estamos. Mario Delas. Delas controla Izola. Delas asiste, canasta, no, Muscala que falla, Muscala ante Doblas, balón para Robinson, posesión Río Natura. Que ben xogado, a verdade é que esperaban un tiro de gancho, dobrou moi ben, debaixo da hora Muscala, fronte a defensa que a mí parece en medio falta, tirou moi complicado, pero a verdade, bueno, o importante é que recuperan outra vez bola, é importante este ataque despois de unha moi boa defensa anterior. Falando de defensas, séntase o secante de Corbacho. Miquel Motos volve Cortaberría. Moveu de banda Corbacho. Balón para Xanzópulos. Corbacho. Pinta. Balón para Delas. Boa posibilidade de Delas. Dentro fora Xanzópulos. Lanzamento de 3. Non. Rebote para Robinson. Igual pedía xogada outro balón dentro para Delas. Eu metería outra vez dentro, a verdade. Tiña posibilidade de tiro, pero parece que esta non está con moita confianza Xanzópulos. E bueno, Robinson con Doblas. Ahí está de volta con esa aparatosa bandaxe. Chega Muscala, falta de Muscala. Aí foi duro Muscala. Segunda falta persoal de Mike Muscala. Non estivo mal a defensa, dando liña de fondo. O que pasa que a axuda do lado contrario chegou moi tardía. Ten que ser ahora, no momento, no primeiro bote. E bueno, despois falta, pero bueno. Si das liña de fondo, tens que estar atento, separado no lado contrario, para no momento que tiro o balón ao chan, sair a tapar e facer 2 contra 1. Fíxate. Un dato, cando se lesionou, cando se marchou sangrando o banco, Doblas ían 57-54, parcial de 4-0 de Río Natura e volve Doblas para volver a anotar para o seu equipo. É un xogador moi importante neste equipo, un xogador que traballa moito defensivamente, ofensivamente crea moitos problemas e moitos espacios ao ataque do seu equipo. Balón de Xanzópulos, mete para Muscala, falta de Doblas. Terceira. Por certo, curioso Doblas, cada vez que pasa por aquí, por Galicia, cada vez que ven osar, unha das primeiras cousas que fai é ir rapidamente, religiosamente, a saudar a Tonecho. Aí está o balón complicado para Muscala. Tonecho é unha institución aquí en Santiago e merece todo este tipo de saúdos de todos os xogadores que o coñecen. Púmprala, con problemas, defende Robinson, balón solto para Cortaberría. Salgado para Robinson. Veremos como axusta agora Río Natura. Está buscando Muscala a ver a quen colle. Salgado, balón de Salgado, Cortaberría. Xanzópulos, xa están colocados e hai falta de Xanzópulos. Falta de Xanzópulos, cuarta. Se non lle viña mal un cambio, a mí non me importaría que estivera no campo a Rafa Luz. Non está Xanzópulos, non está... Aí está. Está en bonus Guipúzcoa Basket. Faltan 4 minutos, algo máis. Sí. Dato importante para este final. Robinson. E o momento da verdade. Agora hai que apertar, aí ven atrás. Salgado. Quedou con Delas. Ollo a Salgado.
Salgado, o cambio agora de Púmprala que estivo moi listo, Salgado a finta, Púmprala que rectifica, boa defensa de Púmprala que estivo moi inteligente aí para axudar ao seu compañeiro. Si mete esta é xa para irse, a verdade. Pois a tripla que meteu na primeira parte eso. era máis difícil, creo, eh? No, mete situacións complicadísimas, resolve de un xeito increíble. Aí continúa Xanzópulos con 4 faltas, 3 e medio. Xanzópulos, balón para Corbacho, a tripla desequilibrada y esta sí. Y esta sí que entra. Corbacho, un de 9 levaba, agora son 2 de 10, desequilibrado, caendo para un lado, pero estas son as de Corbacho. A máis complicada, que o mellor o máis xusto era xugar dentro dun Muscala, pois busca este tipo de situación en un tirador importante, además que entre en xogo, importantísimo. Balón para Salgado, quedou enganchado Xanzópulos, rebote para Púmprala. Echou ben aí entre doblas. Importante aportación, importante achega de Púmprala nas súas últimas defensas. Sí, está a defender ben a Robinson. Xanzópulos, sae Púmprala. Pase por fora e logo interior a Muscala. Mira Corbacho e Cortaberría. Balón para Corbacho, tripla de Corbacho, non. Corta, rebote para Salgado. Ollo con Salgado, falta de Púmprala. Terceira. En bonus Río Natura Monbus. Estánse a esquecer deste xogador. Eu buscaría máis este tipo de situacións, abrir ao lado contrario, buscar triangular fronte a este xogador, pasarlle que xogue un contra un. Si saca axuda a doblar e se non, móvese moi ben, de costas ao aro pode producir moitísimo máis. Algo máis como fixeron no primeiro e cuarto igual, non? Non, ademais parecía que estaba a entrar en xogo, trataban de atopalo, pero últimamente nas derradeiras accións, quizáis polo tiro que convertiu Corbacho, viciou a pouca paciencia nese senso de outro tiro, pero eu buscaría máis o xogo interior, xogo un contra un fronte a doblas, ten 3 faltas, poden cargalo e posibilidades de crear máis e de propiciar máis ventaxas. E aí está Moncho. Sí, pick and pop now. Pick and pop. Bloqueo e continuación aberta. Para un tiro de Delas, que será o que se abra, parece. Vale, mira. Y pecho situation. Salgado das play defense. Then is, bam, right. Seal your guy, don't let him, don't ask for the ball here. Mario, boom. Vale. Pecho. And pecho uno is the double remember that. Tienes one, dos abajo, and there is one pecho. Pois sí, señor, é o momento da verdade. Aí axustaba Moncho Fernández, comentando ya Muscala que non fora tan enriba, que vise o seu home, que era o teu tío, dicíalle, e insistía nese bloqueo de continuación aberta para un lanzamento de Delas, que ese tipo de xogada tamén valía. 2.40, 2 arriba Río Natura. Robinson pide doblas. Salgado con Xanzópulos que ten 4 faltas. Bloquea doblas, arrastra a Xanzópulos. Robinson, man de Púmprala, balón para Robinson, a defensa de Púmprala, boa defensa de Púmprala. Está aguantando o partido Púmprala co seu traballo defensivo nos últimos minutos. Puntando todos os tiros, creándolle problemas, axustando en defensa, corrixindo, bueno. Xanzópulos, Muscala, Delas. A ver ese pick and pop que dicía Moncho Fernández. Xanzópulos forzando a Salgado, balón para Delas, o lanzamento de Delas, bueno, contra o canto do taboleiro, estaba só Robinson. Salgado, agora compre outra nova defensa. 2 arriba, menos de 2 minutos, menudo final nos agarda. Sí, a verdade é que ahora é importantísimo sumar todo o que poida. Robinson, con Púmprala, lanzamento Robinson, boa defensa de Púmprala. Outro rebote para Corbacho. Agora é importante sacar algo, ir ao tiro libre ou crear algún tipo de falta. Eu buscaría a Muscala algún momento para Muscala a partir de aí crear ventaxes ou abrir espacios. Aí está ese bloqueo de continuación aberta. Delas, deixa Delas con suavidade, canastra de Mario Delas. Ese era o pick and pop, o que dicía Moncho Fernández. Ese 2 para 2 frontal, no que se abría Delas e aí recibiu con posibilidade de tiro, e se non gana Muscala, tratar de xogo entre píos poste alto poste baixo. Neste caso penetrou moi ben, ademais moi agresivo, cousa extraña, non? Un pivo que vaya para dentro con esa agresividade moi ben soltada e moi boa canastra. Esta cito. Julen, David for this play, Raúl is playing now for the first play. Okay? And Volve Neto. And this situation.
ready to switch, to subs again, corta and displays. We put the ball on play, playing you. Easy. A verdade Play, okay? é arriscado, non, este cambio. Está a xogar francamente ben Javi Salgado, e para finais de posesión é un xogador... Xogará cos dous bases. Con Salgado e Raulsiño, Cuidado. Claro, non, pensei que cambiaba... Olaizola e Doblas parece por dentro e aí está diseñando a xogada. Por suposto, o quinto será Robinson. Está falando Winchester. de Winchester. Mellor só a Robinson de 4 con 3 baixiños, posibilidade, claro, para crear problemas de... A ver. Ten con moitas espacios, opcións. sí. Eu creo que vai xogar esta posibilidade, non? 3 pequenos... Aí está, mira, Ramsdale, Winchester, Robinson, Salgado, Raulsiño. Sí. A ver si vemos ese quinteto rápidamente. Aquí está todo el mundo, vamos. Cómanos. Está esto realmente no aire, pode caer cara calquera dos dous lados. Vemos a Robinson, a Doblas, a Winchester, cambiaron a base, cambiaron a base. Salgado, Sí. Está o mismo 5 inicial. Un 24. 4 arriba o conxunto galego. Balón para Winchester. Raulsiño neto. Winchester perseguido por Corbacho. Raulsiño. O bloqueo de Doblas. A xogada para que chegue Winchester. Deixou o balón abaixo. Raulsiño, hai que axustar. Balón para Raulsiño. A defensa, Raulsiño que rectifica o lanzamento, non entra. O rebote para Doblas, toca Raulsiño, Corbacho e o último foi Raulsiño. Importantísimo ese balón é para Río Natura Monbus. Protestas en Inyumbe, que entenden que tocou Corbacho, pero o balón é para Río Natura. Eu creo que o troco de axudoulle a Río Natura, Axudou a confundir a Guipúzcoa. Claro. Ven o equipo de Río Natura que defendeu ben, recuperou. Sí, el balón para... Sí, toca Doblas o último. En acción Río Natura, 1 minuto, 4 arriba. Se mete Río Natura, está medio partido no peto. Xanzópulos. Posesión longa. Uy, va. Que balón para Delas, complicado. Esa pelota queima agora. Xanzópulos, Corbacho. Marcado por Cortaberría. Oye, esa bola que parece que queima. Acabó perdiendo Corbacho. Balón para Raulsiño. Raulsiño. Canastra de Raulsiño. 38-39 segundos. 61-63. Hay nervios, Aquí a cousa está, vamos. Aí está esa última perda de Corbacho e Raulsiño, observen aí, cúmprala para non facer a falta. Unha contra e 2 puntos en contra. Xanzópulos, Muscala, valor seguro, Muscala, lanzamento, non, equivócase, toca Robinson, tamén se equivoca. No, só queda un ataque. Vaya 2 minutos finais. Solo queda esta posesión. Sí, señor, e hai que facer falta. Percatouse de Deus Raulsiño neto porque estaba pasando o tempo. 61-63 tiros libres para Xanzópulos. Foi o mellor que lle poido pasar, porque non era boa a opción que eleixiu Muscala con un tiro exterior, que daba tempo para poder xugar. E que ademais está en bonos Guipúzcoa, claro. Pode forzar aí a Doblas. Esa é a boa posibilidade. Aí está preparado Salgado. Que medo unha última posesión de Guipúzcoa. Foi a quinta falta persoal de Raulsiño. Que medo Salgado en cancha con este final apertado. Claro, é que un xogador destas características é un xogador que hai que ter sempre na cancha en momentos apretados e quedan pouco tempos de momento da verdade, 60% de acerto de Xanzópulos. O primeiro vai dentro. Hai que anotar agora. Estes non se poden errar. Segundo tiro libre para Xanzópulos. 61-64. Hai que poñer o partido a 4, Billy. Sí, importante para non dar opción de tripla. Pide tempo morto, Sito Alonso, se anotan. Moi ben. Aí está o tempo morto do adestrador de Guipúzcoa Basket con 61-65. Bueno, anotou Xanzópulos, respiramos todos e agora a papeleta para Guipúzcoa. Sí, moi difícil, moi difícil. Río Natura tratará de defender, cambiar en todos os bloqueos, non dar situacións de triplas doadas e a partir de aí pois tratar de bloquear os seus rebotes e non o pillan de espexala para que transcurra o tempo. Manel, probablemente, aí vemos a Sito. Javi. David. Charles. Ramsdale. No, que me estrana. Anthony, goes. Go to receive the ball, please. Jason, 2 pieces for you. If they help with this player, try to pass the ball back to shoot with Gary. If not, Jason. Anthony. Rápido, Fast, Anthony, quick. You go, you drive, Charles, open. Okay. Bam, bam, bam. Okay? Bueno, pois é unha doble xogada na que vai sair para recibir arriba Robinson e a partir de aí ou buscan un
Unha penetración e un balón cara a un lado, no que estará probablemente, pois creo que era Winchester o que estaría cara a dereita, ou senón unha penetración e un balón aberto para a esquerda na que se abre Ramsdale. En calquera das dúas situacións buscan un lanzamento de 3, parece. Van ter problemas porque a situación defensiva de Río Natura van cambiar en todas, van trocar en todas as situacións de bloqueos, van sair moi pegados aos xogadores aos exteriores tiradores e van ter moitos problemas de tirar en unha posición cómoda aos xogadores de Guipúzcoa. Bueno, pois a xogada comeza con Salgado sacando de banda e os dous pivotes arriba. Subirá agora Robinson para recibir. Aí ven, balón para Robinson. Agora cortará Winchester, que se virá cara a outro lado. Penetra, busca Ramsdale. Opción Ramsdale, tapa Vendelas. Penetra Ramsdale e hai falta de Muscala. Muscala que se bota as mans a faciana. 11-4. Xanzópulos, me parece que nesta situación... A ver, aí... Ahora non se pisa. Aí Bueno. Sí. Estaba vendo eu que tocaba aí Muscala. Sí. Mancado Xanzópulos. Pois era o que lle faltaba a Río Natura, que comezou a mañá coa gastroenterite de Durán Scott, que deixou fora do partido, con febre, con vómitos. E aí está Xanzópulos. Van ter que trocalo, sí. Sí, pois a cousa parece que ten mala pinta. 11 segundos, 4 décimas. Marcha Xanzópulos, aí o ven, non pode apoiar a perna dereita. Es 11 segundos que en baloncesto é todo... Tiros libres para Ramsdale. Poden pasar... Ramsdale, o de Madagascar. Que poden pasar en 11 segundos mogollón de cousas. Veremos... 60% desde a liña de persoal. Falla o primeiro. Bo tiro. Sí. Bo tiro para Río Natura. Segundo tiro, Ramsdale. Non hai que tratar de poñer o balón en mans dun bo tirador, caso de Corbacho, que van a facer tiro, falta. Aí está, non, rebote, doblas, acaba chegando Corbacho, falta sobre Corbacho. Pues non hai como pedir, A ver, a tiros libres para Alberto Corbacho. Sí, non, está finiquitado o partido con outra victoria de Mira Corbacho, 8 puntos, 7 rebotes, 2 asistencias. Defensivamente estivo moi ben. Ofensivamente a porcentaxe non foi boa, pero meteu momentos moi importantes. E 2 tapóns. Sí. Non sei cantos partidos terá na súa carreira en ACB, eu creo que ningún Corbacho con 7 rebotes e 2 tapóns. Non, é dos partidos que lle vin traballar moitísimo en defensa. Ve que en ofensiva non está moi ben e está a traballar para o seu equipo dándolle cousas defensivamente. Porque ademais no momento no que estivo con Robinson defendeuse bastante ben. Villamos tamén o xesto laiándose no banco Xanzópulos. Veremos en que queda a lesión do grego. Segundo de Corbacho acaba dentro. 61-67 máis 6. Vai haber cambio. Se esgotou os tempos mortos Sito Alonso. Non ten necesidade de pedilos Moncho Fernández. Entra Iñaki Sanz. Séntase delas. Buscarán unha acción rápida. Se pode ser cun triple mellor. Os xogadores vascos. Aí está Robinson. Meteu a man abaixo aí. Púmprala, como non. Vaya defensa de Púmprala neste último cuarto, realmente impresionante. Importantísima a súa aportación defensiva para o seu equipo fronte a Robinson, que é un grandísimo xogador. Salgado para Robinson, acaba chegando Muscala, puntea, no rebote, Doblas. Canasta David Doblas, 3 décimas. Esto está acabado, hai tempo morto. Hai tempo morto que solicita Moncho. E aí acaban recibindo a Pupos desde a bancada. Non, que pasa para o banco galego por esas 3 décimas. Entende o público que o partido está resolto e que este tempo morto non ten moito sentido. O que pasa é que eu xa tiña pedido, pero bueno. Sí, en previsión de que metes unha tripla ou algo parecido para sacar de fondo e non comprometer o balón. Ou, perdón, sacar de banda e non comprometer o balón. Non é un mal xesto, seguramente, exactamente. Tiña preparado unha xugada porque non lle dá tempo, o tempo que queda para facer nada. Alberto, sales ahí, el base que no esté con Salgado, saca, el otro aquí. ¿Qué me queda? Pavel, aquí, Pavel. Fintas, recibes y fuera. Vale, si no hay nada, pues agarrar y fuera. Sí, agora mesmo con 3 décimas, eu creo que nin vai plantear batalla Guipúzcoa Basket. Aí a subidos do público de Yumbe por ese tempo morto, faltando 3 décimas con 4 arriba. Pero a explicación estaba no que nos dicía o noso comentarista Manuel Sánchez. O tempo morto está pedido de antes, na previsión dunha tripla de Guipúzcoa. Podería anularlo, pero xa o tiña pedido, para que vai... Estivo esperando a ver que pasaba coa xogada e cando parou quedaban 3 décimas. Non é o mal xesto, Moncho non ten ese tipo de xestos, é un adestrador con moita experiencia e coñecendo a Moncho demais, o que seguramente este agora mesmo máis fastidiado será el por esta situación.
Move Iñaki, balón de Iñaki Sanz e acaba o partido unha vez máis. Foi Talismán e Yumbe, gañou Río Natura Monbús 63-67.